Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Cando escolles o noso peixe, o noso marisco, moves a nosa xente. Moves os nosos mariñeiros e as nosas mariscadoras. Moves as nosas bateas, as nosas lonxas e os nosos barcos. Moves a nosa industria, a nosa gastronomía e, sobre todo, moves a nosa economía. Cando mercas os nosos peixes e mariscos, moves Galicia. O mar que nos move. Xunta de Galicia. Que tal? Como estás? Sexan benvidos unha semana máis a este Verán Verán, o seu programa realizado e producido polo canal Rías Baixas, que toma como escenario o Concello de Sanxenxo. Estaremos neste paseo de Silgar e tamén na Rosa dos Ventos, un programa no que tamén colaboran, por certo, Localia Vigo, Televisión de Ferrol, Canal Ribeira Sacra e Telemiño. Hoxe, neste Verán Verán, falaremos de numerosos asuntos, entre eles estará connosco o concelleiro de Medio Ambiente deste Concello de Sanxenxo, tamén estará connosco o músico Cristian Silva e tamén falaremos e moito do mundo das mises. Ademais de todo isto, falaremos e estaremos nas festas máis marchosas, divertidas e nas que mellor se come de toda Galicia. Estaremos na festa do esquecemento, na do requeixo, na festa do turista aquí en Sanxenxo e en moitos máis lugares. Así que xa o saben, queden connosco. Antes de nada, tomen boa nota do noso Facebook, facebook.com/programa Verán Verán. E agora sí, tomen asento porque xa comezamos. E comezamos este Verán Verán dende este paseo de Silgar falando dunha cita moi tradicional neste Concello de Sanxenxo. Falamos do Día do Turista, un día onde se homenaxean a todos os que veñen a este Concello. Unha cita que non se quixo perder o noso compañeiro, produtor tamén deste programa, Fernando García, que de seguido nos vai a dar moita envexa, porque vai a pinta que tiña esa sardiñada. Moi boas, Silvana, moi boas amigos do Verán Verán. Hoxe estamos en Sanxenxo, aquí moi pretiño de ti, Silvana, celebrando este día na honra ao santo, a Sanxenxo. E como non, facéndolle unha homenaxe a todos os turistas que visitan este concello. A ver, jefe, contame, que andas a facer por aí? Ando asando aquí un pouquiño de sardiñas. Oye, pero estas xa casi están. Cando sabemos que están as sardiñas? No, ainda están un pouquiño, voy a cuidalas un pouquiño máis. Hai que pasalas un pouquiño máis e doralas. Oye, cantos kilos de sardiñas temos hoxe por aquí? Porque hai moita xente, Sobre 1000 kilos, máis ou menos. 1000 kilos de sardiñas? Parece que sí. Son alrededor de 1000 kilos, máis ou menos. Parece que dixo o jefe que eran 1000 kilos. Porque a xentiña, mira que caravana aí xa me dá unha puñeta. Pois hai sardiñas, auga ou viño, paden aquí da Sanxenxo, do Concello de Sanxenxo, que temos moi bons panadeiros. Todo gratis. Pasando por a cola, todo gratis. Para que vean un bo recuerdo de Sanxenxo e boas sardiñas, e bo pan e bo viño. E festa rachada. E alegría, que hoxe é domingo. Xa cheira grasillo. Al olor de las sardinas. De lo más rico que hay y que en Buenos Aires ya llega muy congelada y no tiene el mismo gusto. Y aquí hay cosas muy bonitas, pero muy bonitas. Bueno, pues esto botase moito de menos durante todo o ano, eso está claro. E tan pronto te poido escaparme, pois para acá, voando. Despois a fama ten a Marbella, ten a Torremolinos. Eu conozco todo eso, pero como esto para mí non hai.
Cristina? Por fin, yo no quería tantas, pero bueno, me las han dado, pues muchas gracias. ¿Cómo que tantas? Si son 3. Ya, pero que mucho, he desayunado muy bien. Yo he desayunado poquito a las 9 de la mañana para poder comer todo esto, porque si no... Están buenísimas, tomamos un yogur solo para venir a comer, que ya llevamos más años, somos de Pontevedra y estupendo. Así que bebemos el vino. Y bebemos el vino, pero muchas gracias a ustedes, al público de todo que lleva mucho trabajo, pero la gente está encantada. ¿Tú crees que se puede estar mejor que aquí? No. Claro, eso, porque Sansenso es especial. Mira, es la primera vez que las estoy comiendo, están buenísimas. Mi amiga dice, te las dan hechas, no tienes que comprarlas, no tienes que cocinarlas, están fabulosas. Vimos a pasarlo ben e a conseguir un chico. Ti non sabes de algún? Eu casar con eles. Eu vi moitos por aí. Pois non estamos aquí as 3 chicas e nada. Pero esas chicas de oro. A Marilyn Monroe arruinada. Que haxa alguén que estea despistado, fago unha tonta e me tome na cola. Non lle digas a nadie. Ten playas, ten comida, ten bo ambiente. Ten unha xente moi amable, mira, de verdade, te digo que é maravilloso. Pero moi contente, hasta veño no inverno e todo porque nos fins de semana tamén hai moito ambiente, Pois eu non sei o que ten, pero gusta a todo o mundo. Moi ben, moi contento, celebrando aquí o Día do Turista con esta magnífica sardiñada, agradecéndolle a todas as persoas do Concello que están traballando hoxe aquí, facendo moi ben coa experiencia que teñen. As sardillas deben de estar bonísimas, eu ainda non as provei, quedan uns minutos, pero teño aquí o Conselleiro de Cultura, o compañeiro Román Rodríguez, que espero que poidamos sobrar ben as sardillas, que anque le do cocido de Lalín, creo que ben no verán tamén unhas sardillas de Sansenxo. E polo tanto que temos que disfrutar é que as persoas que están aquí, algún rematando xa estes días que pasaron por Sansenxo, espero que leven un bo sabor de sardillas hoxe e tamén de outras cousas de Sansenxo. Recomendaría a xente toda que viñera aquí, sí, por que non, por as playas, por todo o que hai. Viva Sanxenxo, hombre, por supuesto, e vivan os de Ourense e os de Pontevedra. Que viva Sanxenxo e viva México. ¡Aquí viva Sanxenxo! Bueno, Silvana, xa vistes que este concello ten moitos motivos polos que vir, pero hoxe na Festa do Turista, as sardiñas é un deles. Nós vamos a probalas hoxe tamén. Que viva Sanxenxo! Pois moi bo proveito, Fernando, moitísimas grazas por esta reportaxe e que viva Sanxenxo e que vivan tamén esas sardiñas que tiñan unha pintaza. Nos abrimos neste verán o noso tempo de entrevistas dende un lugar igual como esta Rosa dos Ventos no Paseo de Silgar e imos a falar de medio ambiente co concelleiro desta área deste concello de Sanxenxo con don Juan Deza. Moi boa tarde. Boa tarde. Bueno, vimos de ver esta reportaxe do noso compañeiro, produtor tamén deste espazo, deste verán de Fernando, dese día do turista en Sanxenxo. Como viviu este desta xornada antes de falar de medio ambiente? Pois moi ben, fomos ás 12 outro día demos chupinazo, despois fomos o día xe tomar as sardiñas, moi ben, eu tomei 3 e por certo que estaban moi boas. Tiñan unha pintaza, verdade? Unha pintaza, a verdade que tiñan unha pintaza, estaban moi boas. Bueno, pois falamos dese día do turismo, pero o turismo non é unha área que lle toque tan de preto como é o medio ambiente. Eu quería preguntarlle, na área de medio ambiente, cal é o camiño a seguir dentro do Concello de Sanxenxo, dentro da súa concellería? Apostamos moito por recuperar todas as zonas medioambientalmente que non estean ben, como por exemplo, agora estamos traballando en dúas rutas, como é a do Río de Dorrón e a de Fabaiños, e tamén, sin esquecer, a parte norte da nosa ría, que é tamén unha ruta por Villalonga desde a Telleira, desde o límite co Concello de Meaño, pois hasta o Concello de Grove, todo a fachada norte, que é a gran olvidada deste concello. Logo falaremos desas sendas. Eu quería preguntarlle agora polo que teño as miñas costas, polos areais e pola cantidad de bandeiras azuis coas que conta este Concello de Sanxenxo. Cantas bandeiras azuis temos na actualidade? Na actualidade temos 14 bandeiras azuis que corresponden a 17 playas, pero estamos traballando neste momento para, bueno, este ano recuperamos a bandeira de Panadeira, que había máis de 10 anos que non tiña bandeira azul, e os anos anteriores, cando voltamos nos á alcaldía, pois tamén recuperamos a de Areas e a de Caneliñas, que non son menos importantes. Que é a importancia de contar con ese número, non, de bandeiras azuis nun concello como o de Sanxenxo? Cal é esa importancia e tamén que significa para vostede, non, como concelleiro de medio ambiente? A verdade que ser o concello de España
que máis bandeiras azuis ten, pois eu creo que marca Sanxenxo como un referente. Pero temos un alcalde que non é nada conformista e tamén quere agora recuperar ou ese galardón en dúas playas como é a da Area de Agra e a de Nanín. En Area de Agra estamos intentando comprar uns terreos para facer un pequeno aparcamento e colocar ali os servicios, e en Nanín xa teñemos un problema de algo de vertidos, e xa entre o Concello e os veciños pois logramos facer unha actuación de uns 30.000 euros onde cambiamos o colector e dotamos a máis de 8 casas de saneamento que non tiñan. Por iso lle quería preguntar agora, por que hai que facer para conseguir unha bandeira azul e tamén que hai que facer ou cal é o camiño a seguir para manter as que temos? O primer punto máis indispensable é que a calidad de agua sea excelente. Todos os areais que levamos, incluso a Area de Agra, levamos o programa de control sanitario e a calidad de agua en todos os nosos areais onde está o programa é excelente. Aparte de ter esa auga excelente, hai que cumplir uns servicios como dotar o baños públicos, hai que, bueno, pois ter nas playas que son urbanas, hai que ter pois un acceso para minusválidos, hai que pois poñer unha zona de sombra tamén para eles, moitas máis cousas que agora non falar sería largo, pero sí que dá traballo. Nos invertimos nas playas este ano para poñelas a punto para as bandeiras 800.000 euros. 800.000 euros porque hai que contratar tamén socorristas, que é moi importante. Temos 70 socorristas, que non é fácil conseguir 70 socorristas, pero fomos quen de conseguilos e aí está, porque se non tes socorristas, pois tampouco podes levantar as bandeiras. Ademais, invertimos no balizaje, etcétera. Este ano tamén, dúas playas de aquí, pois como son Silgar e Montalvo, pois temos un dron que nos axuda tamén ás labores de salvamento, porque cando hai unha persona en peligro ou con problemas de flotabilidade, pois se nada, en menos de 30 segundos, pois ponse en calquer punto da playa. Eu creo que é unha ferramenta moi útil para os socorristas. Pregunto, tivose que utilizar en algún momento ao longo no que levamos de verán? No, afortunadamente non, pero bueno, pero sí que fai outras labores, cando hai por fora nas boias, pois algunha lancha facendo o que non debe, pois pode chamar de atención porque dispón dun altavoz, pode levarlle un walkie ou un teléfono móvil a calquer lancha que estés en comunicación, ou se se perde alguén na playa, pois tamén pode, con o altavoz, pois axudar a buscalo. Falaba vostede do traballo que dan as praias e da inversión que realizan dentro do Concello, pero imagino que algo que pagará a pena, porque tamén son moitísimos os turistas que ao longo desta época estival aterran en Sanxenxo por iso, polos seus areais. Sí, claro, nós además temos diversidade de areais, temos playas urbanas con entorno dunar, playas dentro de Red Natura 2000 como son desde Major hasta Lanzada, temos varios tipos de playas que areas, tamén ten entorno dunar, canelas, e son playas urbanas ou semiurbanas. Bueno, falamos dos areais e falamos agora doutro, por así decirlo, doutro camiño que poden seguir os turistas, que poden levar os turistas ou os veciños, tanto de Sanxenxo como de concellos por aquí pretiño, como son os sendeiros, rutas. Que sendeiros, que rutas destacaría vostede deste concello? Contenos. Pois mira, ahora mismo este año estamos señalizando a ruta de Aldariz, a ruta dos Carballos, que bueno, que é unha ruta de 6 km, estaba pois semi-abandonada, logramos recuperala e agora estamos señalizándoa. Pero estamos a traballar, como dixen antes, tamén na ruta de Fabaíños e na de Dorrón. A cala de Dorrón xa está bastante adiantada, xa casi todos os veciños firmaron a cesión dos terrenos e a de Fabaíños faltanos uns 15-20 veciños para acabar de completar as cesións. Eu creo que unha das dúas en breve que se fará. Falamos de breve, aos periodistas sempre nos gusta preguntar para cando, non? Bueno, para cando non podo tal, pero eu creo que nesta... Antes de que remate o ano? Antes de que remate o ano non creo, pero nesta legislatura vai ser un feito. Nesta legislatura. Bueno, falamos agora destas rutas e todos aqueles que se queran informar, que queran saber pois a dificultade, os quilómetros, o que se queran informar un poquinho máis, que deben facer, a onde deben dirixirse, contenos un poquinho. Bueno, a de dos Carballos é unha ruta de 6 km, eu creo que vamos a poñer na página do Concello, e as outras tamén van ser casi de 6 km,
pero, bueno, como non están feitas tampouco, de momento hai nada colgado na páxina do Concello. Bueno, pois seguiremos moi de preto todas esas rutas que podemos realizar neste Concello de Sanxenxo e falamos agora de materias pendentes. Temos aí o curso que está a punto de comezar. Eu preguntaría agora que materia se marca vostede para esta legislatura, que é aquilo que en relación co medio ambiente lle gustaría sacar adiante ou mellorar. O medio ambiente sabes que é moi amplo e complexo, non? Sí, temos que mellorar, inda que mellorou desde que estamos, a recollida e a limpieza urbana, que é importante. Temos que mellorar tamén, seguir mellorando as playas, que é moi importante. Temos que facer esa ruta que é importante, ou seguir traballando pois no parque do Bicaño, que temos que melloralo. Moitas máis cousas, non sei ora que dicirche, pero sí, moitas. Temos que proteger todas as dunas, os entornos dunares, pois porque a xente sube por encima das dunas, xoga nas dunas, eu creo que hai que protegelo. Agora acabamos de poñer cartelería nas dunas para que a xente se conciencie e non as pise, pero, bueno, pouco a pouco vamos mellorando nesos temas. Falamos de materias pendentes e quería preguntarlle agora por algo do que se sinta satisfeito ou algo en materia de medio ambiente que diga, pois por fin saiba adiante este proxecto que de algún xeito ou doutro quitábamos. Non sei se a depuradora terá algo que ver por aí. Bueno, a depuradora é unha inversión, un convenio entre o Concello e a Coes, é unha inversión de 20 millóns de euros que eu creo que vamos a duplicar ou máis de duplicar a capacidade depuradora. É un tema moi importante porque saneamos todo o que é o interior da ría desde Raxó hasta, pues, bueno, pues hasta o que é todo o litoral este de Raxó, Area de Agra, Areas, todo, e creo que é unha inversión moi importante e duplicar a depuración é moi importante. Falamos desa inversión importante e xa para rematar e rematando esta entrevista, Juan, que mensaxe en materia de medio ambiente lle enviaría a todos os veciños do seu concello, tamén a os que nos visitan, non? Que cuidado deben ter, que mimo deben ter con este concello? En realidad, que temos un concello, creo que incomparable, que temos diversidade de zona medioambiental donde que temos que cuidar e protexer, e nada, axudar a acción de conciencia a que cada vez recicle máis, que nos axude a reciclar, porque por moitas cousas que fago o concello, se a xente non está concienciada e axuda, pois non vamos a ser capaces. Ahora mesmo cambiamos as duchas, sacamos as duchas de todas as playas, puxemos lavapés porque creo que era un problema importante do concello, o consumo de agua e o mal que se usaba o tema das duchas, porque a xente non estaba concienciada. Agora temos lavapés e ao final de verano veremos se o aforro foi importante. Medioambientalmente, xa lle digo eu que é importante, pero xa veremos. Moi ben, pois, don Juan Deza, moitísimas grazas por estar connosco. Imos a brindar, pero antes dese brindis, imos dar paso ao noso compañeiro Mauro Picatoste, que nos vai a falar xustamente do calor que chegou por fin, non, nesta segunda quincena deste mes de agosto, que agardamos que continúe connosco neste mes de setembro. Quedan con o noso compañeiro de Localia Vigo e agora sí, brindamos polo medio ambiente e por Sanxenxo. Un prazer. Un prazer. Hola amigos de Verán Verán. Los gallegos nos hemos mal acostumbrado a estas altas temperaturas en verano y en Vigo este año ni estaban ni se les esperaban ya prácticamente. Eso sí, agosto tardó, pero finalmente llegó con temperaturas de más de 30 grados. En el agosto más frío desde que empezó este siglo, las temperaturas a las que estábamos acostumbrados han tardado en llegar. El jueves fue el día más caluroso del verano, con 33 grados, y este viernes los termómetros también superarán la barrera de los 30. Las playas se han llenado desde primera hora, atendiendo a la llamada de los veraneantes, deseosos de altas temperaturas para refrescar el calor en el mar y cambiar el color de piel. Sí, bueno, llevamos ya 3 días que se está bien. Además, vemos que los aparcamientos a las 11 de la mañana están ya todos llenos, ¿eh? Eso, bueno, es siempre un buen síntoma, ¿verdad? Fomos ver o tempo antes e valeu a pena vir, con bom tempo. Ahora estos 3 días solos de calorcete, se nota porque está la playa a tope y a ver cuánto dura. Hombre, ahora hacía falta de que llegara el buen tiempo, poderlo disfrutar y broncear los cuerpos, porque ya está bien tanto blanquito este año. Hombre, claro, como todo el mundo, sí, que venga por mucho tiempo y que no nos abandone tan pronto. A pesar de que las temperaturas no han seguido la estela de otros años, a disfrutar de los días libres en la playa no se renuncia tan fácilmente, ya sea para pasear, para contemplar la ría después de un chapuzón o simplemente para desconectar.
Sí, yo suelo venir a la playa porque es una forma también de relajarse, contemplar el mar, es decir, que tanto haga buen tiempo como haga mal tiempo, si hace buen tiempo disfrutas más, todo ayuda. Todos los días, a caminar todas las mañanas una horita. Suelo venir por la mañana, sí. Llevo 3 días, ahora 3 días, ¿no? Agosto tiene los días contados y la previsión es que esa barrera de los 30 grados no se vaya a traspasar en lo que resta de mes, pero el deseo es que el sol y el buen tiempo se alarguen lo más posible, o al menos eso esperamos. Esperemos, porque Vigo es sitio distinto. Pois moitísimas grazas ao noso compañeiro Mauro Picatoste de Localia Vigo por esta reportaxe. Nos tamén agardamos que estas altas temperaturas continúen conosco alo menos ata o mes de setembro e tamén que se prolongue ata o mes de outubro, que chegue por fin o verán, ese veraniño de San Miguel que tanto agardamos os galegos. E nós, con esta mensaxe, imos a tomar nestes intres uns minutiños de descanso neste verán de Sanxenxo. Imos agora a presentarlles o noso grupo da semana. Eles son Los Lombardi, con eles estivo o noso compañeiro Jacobo Conde, quedan coa súa música e axiña estamos de volta con moitos máis contidos neste verán. Hola Silvana, pois aquí estamos instalados no set musical do Verán e esta semana recibimos o grupo Los Lombardi que chegan dende Portonovo. Germán Prieto, que tal? Hola, moi ben. Bueno, que veñen de Portonovo, nacen no ano 2009, pero fano en Santiago, non é? Nos comezos o grupo estamos en Santiago, residindo todos ali. Ainda que eu son de Portonovo, na actualidade vamos a considerar que o grupo é de Portonovo. Cando escoitamos os Lombardi, que tipo de música podemos disfrutar? É música surf instrumental que se basa en bandas como The Shadows ou Dick Dale dos anos 50 e 60, que tamén a veces, ocasións, fan versións de temas cantados, pero pánsanos o tema instrumental, normalmente a dúas guitarras. CD que saca o grupo Los Lombardi no ano 2018, se non me equivoco. Sí. E que temas podemos encontrar aquí? Trase de composición nosas e un par de versións, unha é o Queren Jornís dos Canarios, de Tedo Bautista, e outra o Tren da Desde o Barro. Sí, señor. Bueno, pois os baixos, as guitarras e a batería xa está preparado todo no set do Verán, así que vos deixamos co grupo Los Lombardi.